A pesar de aceptala como parte do xogo democrático, se dis do Partido Popular de Noia, que conforman xunto con noieses independentes agrupados o goberno municipal, seguen a criticar as circunstancias nas que se produce esta moción de censura, propiciada, segundo eles, dun xeito completamente oportunista, aproveitándose do apoio dun concelleiro tránsfuga. Magoados máis se cabe porque esta traizón se apoia nunha integrante da súa candidatura. Esta moción de censura ten un nome e ten un apelido. E, además, ten a xustificación de que unha sentencia do Tribunal Constitucional verteu o que hasta ahora estaba vetado, que era que os tránsfugas pudiesen votar nunha moción de censura. Entonces, podemos decir que lle tocou a lotería prácticamente a este señor e conseguiu o que dende sempre, e estamos convencidos deso, desde que entrou nesta candidatura, intentou facer unha bomba desde dentro do Partido Popular. Conseguiuno, lamentablemente, e os máis perxudicados non somos nós. Os maiores perxudicados van a ser os veciños e veciñas do noso pobo. O alcalde Santiago Freire foi o encargado de defender a xestión do seu goberno á fronte do concello. Negou que a situación económica fose catastrófica, como apuntan os grupos da oposición que promoven a moción de censura, e con datos aludiu ao bo estado das contas municipais. A situación do concello é unha situación de solvencia, logo dun traballo responsable e de unha xestión acreditada con datos económicos e con unha evolución dende que chegamos aquí ata a actualidade. Tamén se referiu aos numerosos proxectos e obras realizadas nestes anos, cifrando en máis de 50 millóns de euros os investimentos. Se sumamos os investimentos realizados ao longo de todo destos mandatos, supéranse ampliamente os 50 millóns de euros e poderíamos detallar cada un deses investimentos. Entendemos que, e iso é un feito constatable, que para nada coincide con etapas anteriores ou con gobernos anteriores. Segundo o rexedor, quen perde non é o Partido Popular, senón os veciños de Noia. Nos así o entendemos e consideramos que evidentemente fíxose un traballo con moita implicación, con moitas horas dedicadas a atención a eses investimentos e consideramos que seguramente eses investimentos non van a ter nin o mismo ritmo, nin van a ter a mesma execución que terían se non seguísemos ao frente do goberno. Esa é a nosa opinión. A partir do luns xa anunciaron que realizarán unha oposición seria e responsable, facendo propostas, defendendo proxectos e apoiando todo o que, segundo eles, sexa bo para Noia.